Dende Ribeira, Carmen chegou á cidade de México a través dun proxecto temporal de traballo. Despois de 6 meses aquí, xa non quixo volver. Co tempo, Carmen buscou outro traballo para poder quedar, e así o fixo. Logo de 3 anos coñece ben a cidade, aínda que aquí sempre hai novos lugares por descubrir. Hola, Carmen. Perdón, igualmente, Alba. Xa te esqueciches dos dous bicos, ti. É que xa teño a manía de un bico abrazo. É unha aperta, E cando é o que chega se fai. alguén de lá, dame 2 bicos e digo, ai, que foi? Xa non me acordo de como é. Carmen, canto tempo levas ti vivindo aquí en Cidade de México? Pois 3 anos, fixen 3 anos o 25 de setembro. É dicir, levas xa o tempo suficiente como para ter un pouco de acento, que noto aí. Moito, bastante. Xa me din que son máis daqui que da lá. E que fas aquí? A que te dedicas? Eu son directora comercial de sistemas para recursos humanos. E de onde chega esta comercial, esta directora comercial? Pois eu son de Ribeira, pero xa vin como eu xa estaba traballando en Madrid, xusto por traballo, mandaronme aquí a abrir a empresa onde estaba traballando en Madrid. Primeiro dixen que non, vou a decir. Primeiro dixen que non, e despois ao día seguinte xa dixen que sí. E cando me mandaron de volta a España despois de 6 meses, que era o proxecto, xa non quixen regresar, xa me quixen quedar. Mira, estamos ao pé da Torre Latinoamericana. Toca visita, non? Que é un dos Toca centros visita. turísticos. Temos que ir sí ou sí. Carmen, e que me podes contar da Torre Latinoamericana? Pois a Torre Latinoamericana, a verdade, é no seu momento foi unha das torres máis altas de Latinoamérica e creo que por iso é moi coñecida a nivel mundial. Creo que está agora mismo en 131 metros de altura. Madre, xa de datos e todo. De datos, sí. A verdade é que sí, pero xa despois de moitos anos xa non foi tan, vamos a decir, coñecida pola altura, porque xa hai moitos rascacielos, e tamén é moi coñecida porque superou o terremoto do ano 57 que caeron a maioría dos edificios máis grandes da cidade, pero xusto este, como está moi, vamos a decir, moi a profundidade, construído desde moi abaixo, foi o único que, vamos a decir, coñecido que se mantivo de pé. Mira, notamos aí como unha néboa extraña, que igual a xente tamén na casa nota nas imaxes. Hai tanta xente vivindo nesta cidade que pois a contaminación é moi alta, todo o mundo quer ir no seu coche a traballar, igualmente, aínda que usen o transporte, hai demasiados habitantes nesta cidade, entón a contaminación é moi alta. É algo que che repercuta na túa vida, iso da contaminación? Sí, pero pola contaminación do aire, pero pola contaminación da auga tamén. No pelo, na pel. Ti, por exemplo, espero que non hayas bebido da chave. Non, vai tranquila, non se me ocurriu. E se te lavas tamén notas a pel moito máis seca. Sí. Unha casa teña un filtro. Claro. Para a ducha. É unha das cidades máis grandes do mundo. Claro. Sempre te moves polos mesmos sitios. Tamén por seguridade, e por non tentar a sorte. É importante pois non ir a sitios que non coñeces sin que ninguén te acompañe. Apretando como quiero con los Balenciaga y un polvito bueno pa' empezar la fiesta. Parece que as alturas lle meteron fame ás nosas protagonistas. A ver que atopan polos postos da rúa. Non esperaba eu probar isto hoxe porque che vou coller, Sí. Que leva? Que leva? Limón, sal e chile del que non pica, pero sí pica. Claro, que non pica para un mexicano. Claro, non pica para... Pero para ¿Cuánto nós es? sí. A ver. Como vas comer? Rilando ou así? Claro. O sea, valo rilar así directamente? Claro. Hai moita contaminación, entón, como din aquí, pode che dar o mal de Montezuma. Mal de Montezuma. Mal de Montezuma é como unha maldición se comes algo que está malo. Claro. Pode che dar esa maldición. Básicamente,
unha carria. De moitos días. Genial. E para dar un paseo tranquilas, o mellor é a Alameda Central, que data de 1592 e que é o xardín público máis antigo de todo México e de todo o continente americano. A ver, Carmen, contame como é vivir en Cidade de México. Como te moves, onde vives? Pois eu vivo na colonia del Valle. A verdade é unha colonia moi tranquila, non hai moitos bares, a verdade que non hai, pero só hai un, está debaixo da miña casa. Ups. Xa me tocou en Ribeira, entonces, bueno, vou decir que son ruidos que xa estou acostumbrada desde pequena. Vives ti soa? Canto pagas de alugueiro, por exemplo? Sí, vivo eu soa, pago 16, que son como 800 euros. Pero bueno, é un piso pequeno, como de 70, máis ou menos 70 metros cadrados. Claro, é caro vivir aquí ao mes, por exemplo. Un pouco de todo. Por exemplo, para o tema da luz da auga, teño que reconocer que hai unha cousa que lle chaman aquí o diablillo, que é como unha especie de gancho que se lle poñen nos contadores da luz e da auga. Entón, o que fan é que trampean as cantidades e pagas moi pouco. Pero Entón, ti non fas iso, claro. non, porque fan os donos do edificio ou os das casas. Vale. Eles vanno. Eu xa pago o que me chega a min. Entón, Ti estás podes disposta a dicir, contalo todo aquí. Estou falando de que quizás pague 10 euros ao mes, ou cada 2 meses. O mes son 10 euros, creo que de luz, e de auga cada 2 meses como 12 máximo. Que outras cousas te atopaches ti así ao chegar que che chamen a atención, que se son choque cultural para nós? Mira, vouche a contar algo que é isto. Isto significa así. Entón aquí teñen moita costumbre de que si falan e preguntas algo sempre che din de que sí, pero a veces fanche así e non che din sí. Ya no sé por dónde empezar, todo más de mi instinto animal. Carmen, que é esta fermosura diante da que estamos? Isto é o Palacio de Belas Artes. A verdade, algo curioso que ten o palacio é que cando se mandou construir, ata que se construeu pasaron 30 anos. Wow. Porque, bueno, a ver, non sei se sabes este dato, pero a Cidade de México está construída encima dun lago. Entón, o terreo era moi blando, e non se podía construir, e tamén polo tema dos temblores, tiveron que parar e volver, e parar e volver a parar durante 30 anos. É dicir, que estamos agora mesmo en riba da auga. Cal é a previsión disto? Sorpresa. Sorpresa. A Cidade de México vai desaparecer. Sí, sí, por exemplo, si vas a catedral e entras, igual aquí creo que máis por construcción, pero si entras na catedral, ás veces tiras un pouco para o lado, porque estáse hundindo un pouco, entón vai hacia un lado. E despois, o teu grupo de amigos, ti te relacionaste con galegos, con españois, ou o teu grupo de amigos é mexicano? Mexicanos. De aí o acento que ten Carmen. Porque Carmen fala Sí. full mexicano aquí. Sí. Tes pensado volver a casa pronto? Esperemos. Hai días que digo sí, hai días que digo gústame demasiado, non me vou a ir, pero ás veces digo, ai, xa estou un pouco lonxe. Se estuvera máis cerca, se fora Europa, eso non pasaba. Me podría seguir sin tema do tempo, pero a distancia sí que ás veces dame a morriña. Un non pode visitar México sen ver un dos espectáculos máis populares do país, a loita libre. Como de importante é isto da loita libre aquí en México? Pois é parte da súa cultura. A verdade é algo moi representativo para eles. Representa moito a diversión, o estar un pouco, vou a decir, como descontrolados. Para eles é algo moi divertido, para pasar o tempo cos amigos.
experiencia, verdad? Moi divertido. Toca despedir o día, manda aí un biquiño a casa. Un bico para todas os meus amigos, a miña familia, sobre todo a miña nai, que a boto moito de menos. Espero verla moi pronto. Chao, chao. Carmen, que comida che gusta máis? A de Ribeira ou a de Cidade de México? A de Ribeira porque é da miña nai. Está máis boa. Como miña nai non hai ningunha. E en canto a prezos? Os de Ribeira son moito mellores que os de aquí. Para sair de festa, que prefires? A de Ribeira, pero con moita diferencia. Onde notas que a xente é máis amable? Pois prefiro a de Ribeira, pero tamén os da Cidade de México, a xente é moi cariñosa, moi cercana, moi boa xente, a verdade, E que hai do humor? o galego, sen dúbida ninguna. E por último, o clima, cal prefires? Ai, non sabería decir. Gústame moito o clima de aquí, porque máis ou menos durante todo o ano ten moi bo clima, pero podo decir que un pouco empate.